En metade da festa de Twitterú de Ourense xa saltan Twitter Pontevedra, Twitter Ponferradina, dous equipazos. O campo, Dani Cabo, que tal? Como ves o encontro? Vexo moi ben, sentado, Eros. Vexo un partido onde sorpresivamente, eu creo que as dúas sorpresas da competición, tanto Twitter Pontevedra, que era debutante, como Ponferradina, que eu creo que ninguén esperaba que estivese nestas semifinais, pero aí están con honra, con moita honra, para xogar un partido que vai ser vibrante, Eros. Nacho, por un lado, para min o máis destacado da Ponferradina, xunto ao Mariscal, o Kaiser, Yoko, pero por outro lado, ollo con Piti, ollo con Anxo Tato, ollo porque Pontevedra ten moitas cousiñas guardadas. Que destacas ti, Dani Cabo? Eu quero destacar unha cousa, Eros, e é que o porteiro suplente do Pontevedra, Raúl Cajeta, aínda non tivo minutos, ou polo menos eu non o vin. Aí está, mirade Raúl Cajeta. Aí está Raúl Cajeta, vamos a ver con que nos depara este encontro. Sí. Non o sei, o que sexa será. Mister Asubío xa? Mira Raúl Cajeta. Mister Asubío, aí está Mister Asubío, que vai Non cabe dúbida. pitar os tres encontros da fase final. Arbitrazo o que imos ter, outro gran tuiteiro, un tuiteiro que además axuda a comprender moitas situacións do xogo. Vai comezar un encontro apaixoante. Xa ten a bola, xa roda. Ten a Ponferradina que xoga na medular, neste caso xa por banda esquerda. Cabo, que esperas deste partido? Pois xa decía antes, eu agardo que, bueno, en principio, evidentemente, o Pontevedra, que xa estaba clasificado para as semifinais dende a primeira fase, que sexa superior a Ponferradina e que gañe o partido. Hai unha cousa moi importante, o descanso, porque Twitter Pontevedra descansou e moito, porque pasou directamente a estas semifinais. Invente, Piti, invente, que ya vai poñer a Coque. No, non ya pon a Coque, pon a medular. Bueno, espérate, porque vai cazar Coque e fora de xogo. Piti xa empeza a facer das súas. Sí, é que Piti ten moitas cousiñas e Coque, hai que recordar que foi unha fichaxe de última hora do Pontevedra e estáme gustando moito como dianteiro centro. A verdade é que sí, polo menos estamos vendo que fai moito daño, que xa marcou. Cuidado porque aí podemos ter a un dos homes do torneo. Tamén está Piti, que ya acaba de servir un balón fermoso a Yelquismo, pero que non deu cazado. Vai sacar Yelquismo de banda, ou eso parece. No, vai na xa. Gústame moito o Yelquismo, é un mediocentro que abarca moito campo, Eros. E a ver que pasa neste partido. Eu voume mollar e vou dicir que gaña o Pontevedra 2-0. Vamos a ver, ten Anxo Tato, que ten ese guante no pé, a parede. Sigue pisando Anxo Tato, pero veos arriba, roubou na Quiño, fútbol Ibarro. Fora de xogo, bastante claro de Nacho, bastante claro, No, xa se nota que está Mister Asubío no campo. Sí, a verdade, Aí teño... Podemos falar co árbitro do anterior partido, con Diego Castro? Podemos falar. Diego... Bueno, de Castro, que bueno, riguroso penalti, O primeiro. A ver, isto é tan simple como estás ti solo, é o que ves. Ti tes que pitar o que ves. Para min é unha man, a man que non está pegada ao chan, insisto, para que quede grabado para os de Twitter Depor, e para min toca, e impide que o balón continúe a traxectoria cara ao extremo de, neste caso era, Ourense. Bueno, aí están as declaracións do árbitro. Tampouco influiu moito o penalti porque se fallou, no ubismo que estivo espectacular no anterior encontro. Imos a ver porque xa vamos no minuto 3, polo de agora poucas cousiñas pasaron no encontro. O que pasa é que Piti, cando ten o balón nas mans, pois sempre saca algo. Neste caso, a costume do baloncesto,
cando ten o balón nas pernas, pois sempre Nos pés, pois sempre intenta sacar algo. Un grande Piti, pero Piti estou seguro que tamén é bon ao baloncesto, Eros. Seguramente ten pinta de ser esa persoa que é boa en todos os deportes, Sí, ten cousiñas de escolta, de anotador. Pádel. Mais 3, Piti. E tamén un por 3 en pádel, claro. Ahí está, saca o balón rápidamente Mario. Mario que directamente con Lino. Revisando para sacar o balón por banda dereita. E o Pontevedra quen ten máis o balón, ten máis a posesión do esférico, pero que polo de agora pois non conseguiu xerar oportunidades. Aí a ten ojo con Anxo Tato e vamos a ver se inventa o Zidane con melena. Ese balón en longo que é moi perigoso, que pode chegar co que está rápido Mario Aller. Sí, señor, de momento un partido no que os dous equipos están ben plantados, moito medo, moito respeto, máis ben, perdón, porque é unha semifinal e quen gañe estará nesa espectacular final de Twitter Cup. Unha cousa moi importante, ambos os dous saben que pase o que pase enfrentaránse a un equipo que xa ten experiencia neste tipo de partidos en toda unha final da Galiza Twitter Cup. Un como campeón, outro como finalista, pero ambos os dous xogaron a anterior edición. Sí. Teño moitas gañas dese partido, pero non menos deste encontro increíble entre as dúas revelacións do torneo. Aí está, ten a Mario. Xoga atrás o Pontevedra polo de agora. Eso que decimos, ¿no? Máis control do balón, pero que polo de agora non se traduce en perigo, ¿no? Sí. Está moi ben plantado a Ponferradina e ollo que contra Eros. Aí vai Zeus por banda dereita, pero chega Piti para frenalo, e se non o frenaba Piti, frenaba o Anxo Tato. O que foi é falta para que saque, pois vamos a ver, quen se posiciona é Quiño. Terá Mister Asubido algún momento protagonista no encontro? Eu creo que non, Eu creo que non. Eu creo que non vai ser así. Vamos a ver por que opta Quiño. Ten pinta de que vai centrar. Acordemos Quiño que pediu a condicional para estar neste torneo. Free Quiño, hashtag Free Quiño nas redes sociais, ¿no? Nas redes sociais, sobre todo Twitter. En Twitter e en Tistós. Sí. Aí vai Quiño, oye que pode ter unha luva. Aí vai Quiño que a quere poñer. Quere colgar o balón, vai no intentar, polo de agora, pouco movimento. Quiño que mira para atrás, cando xa se está desmarcando xente. Eres un grande, estaría Fali moi orgulloso de ti. Quiño, pon o balón segundo pau. Saca ben a defensa do Pontevedra, saca Pablo Santiago, pero vamos a ver na frontal, fácil. Lino agarra e intentaba buscar a contra. Ollo, hai moita xente que di Raúl Ramallo, penalti que non entra. Iso é así. Airas 97, o Depor pagando 9 millóns por Leo Román, cando ten na casa mellor é gratis. Paco da Sousa, yo vi jugar a Dani Cabo, eu tamén, prefería non velo. Que grande ese. Trobo 87, espero vídeo en NVF do día. A verdad é que non nos deu, Sí, non nos deu, pero Eros, non me faltes así o respeto, eu creo que estiven a bo nivel. Estiveches a bon nivel. Parecía un pouco, non sei, que me parecía. Pois non, A nivel... a un xogador que pisaba a área e fundíanse todas as luces. Seguimos, Trobo 87, bueno, Raúl Ramallo está no cárcere por amor tamén. No, non está no cárcere, en verdad, pero está esa foto tan mítica, ese vídeo de Quiño, pois, bueno, ca policía. Histórico, a verdade é que é un vídeo que me fixo rir moito a pesar de que é unha detención. Sí. Tédelo na súa conta de TikTok. E aí está, pois por agora, o balón da Ponferradina. Pero sí, moito respeto polo de agora, non? Sí, un partido que é como se che caera un bloque de cemento en toda a testa, Eros. O sea, peor que vernos a Twitter Compo xogar. Buf, é que iso... Bueno, é que tampouco. Non quero opinar. Hai que dicir que fomos de menos a máis. A pesar de que o único partido que sacamos algo positivo foi o primeiro,
creo que fomos de menos a máis. Efectivamente. Ten a Anxo Tato que busca no centro do campo a Mario. Mario que abre a bola para Oujo. Oujo, pola de agora, eu creo que se notan as pernas entumecidas de todos os xogadores. E hai unha cousa que me está gustando moito da Ponferradina, porque o 31, que vou mirar agora como se chama, é Que corte Andrés. Que corte de Anxo. Aí está. Mira. Andrés está que non se despega de Piti. Saben cousas, saben que piti o perigo. Que parede pode haber centro. Ollo, balón colgado. Lino sale. E de Zeus. Zeus. Gol. Gol. Da Ponferradina. Ollo, xogada que se lle subiu o xemelgo porque meteu a galopada que non meteu na súa vida Raúl. Colgou o balón, non puido rematar o compañeiro porque se anticipou Lino, pero chegou Zeus. A primeira non, había un defensa, pero a segunda Zeus marca o primeiro, abre o marcador xusto no ecuador do encontro a Ponferradina. Pontevedra 0, Ponferradina 1. Teño que comentar varias cousas, Eros. A primeira, Zeus, home gol deste Twitter Ponfe. A verdade é que me está encantando neste momento clave, que é estas semifinais, anterior partido, que marcou ese golazo de volea. E teño que comentar tamén que me encanta como celebran os goles Twitter Ponfe, entrando ao adestrador con esa bandeira que parece que vai caer, pero como sprinta. E outra cousa que quero dicir é que acaba de entrar Corredoira, que é o meu xogador fetiche neste torneo, o dianteiro, o número 2 de Twitter Ponte, que pode marcar, hoxe marca Corredoira. Tivo cerca en varias ocasións o gol neste torneo. Vamos a ver se Corredoira pois é capaz de marcar, non? É capaz de golear. Un dianteiro con número 2 é pura aura. Gaisca. Toquero. Aí está, vamos a ver, balón que vai sacar a Ponferradina. Hai ovación, non sei, hai un xogador que sae e co ovacionan. Eu creo que sae cansado, non mancado, Entra Robleda, que tamén é un xogador bastante chave. Balón aéreo, pois sí, había un lixeiro empuxón de Nacho, moi lixeiro. Moi lixeiro e ollo que se adianta a Ponfe, que a priori non era o favorito porque ven dos playoffs. O Pontevedra, recordemos que xa estaba clasificado e vai ter que dar a volta isto o equipo granate. A ver que pasa. Para min, xa o temos falado, ademais, Twitter Pontevedra, o equipo que máis me gustou durante a fase previa. Sí, antes comentabas tamén o dorsal número 7 do Pontevedra, ten unha zurda. Mario, pégalle desde calquer lado, Pegalle increíble e sabe xogar, sabe de que vai isto, Eros. Efectivamente, é que eu creo que é a gran virtude do Pontevedra que ten un par de xogóns en todas as posicións. Aí chega Pablo Santiago que o fai perfecto, traballo defensivo. Ten a Lino saca para Oujo que sigue abrindo campo, pero madre mía, insaciable. Zeus, o poder do rayo. Como está pelexando e que se está caracterizando por un xogo tan de loita o Twitter Ponfe que me está encantando agora, Están loitando tanto como que dixo vou levantar a torre do Offensmirch en Ponferrada. É unha locura. Levará a Twitter Cup a Ponfe? Non quero gafalos, Pois non o sei. Bueno. Regalouse Brian o centro. Sacou no Yoko e sacou na aí a defensa de Twitter Ponte. Fallou na entrega en Xotato. Será a Ponferradina que reanuda o xogo. Faltan 8 minutos, 7 minutos. Como ves o encontro, Dani? Vexo difícil, vexo que non está tendo ocasións Twitter Ponte, que sempre se caracterizou por ter un gran xogo, pero é que lle está costando ter ocasións. De feito, creo que non tiveron ninguna. Pois polo de agora non. Sí que
moitas veces Twitter ponto que necesita é que o balón lle chegue ás mans de Piti, ¿no? Un pouco trascendental. É curioso porque cambiaron de banda a Piti, non estaba cómodo por esta, moveron a banda dereita e creo que aí non é tan trascendental. Pero vamos a ver se Brian o é. É que eu creo aí, Dani, que o que é unha gran lectura, porque a Pite estaba marcando individual, Andrés. Estaba encimando moitísimo e tiña que baixar moito a recibir para ter incidencia no xogo. Aí vai Brian, que apura a liña de fondo. O centro boísimo, pero estaba Corredoira no punto de penalti e non puido decidir. Aí vai Anxo Tato, que intenta o disparo. Non deu. Aí está Anxo, que fica coa bola, pero non o consigue. Tena Twitter Ponferradina, que se revira. Bueno, espérate, o disparo. Nada. Balón para Mario Aller. Perde tempo, Ayer non vai ninguén a presionar, ten que ir Corredoira. Vai Brian. Estalle costando, a Twitter Ponte encontrar os espazos, pero moi ben esta xogada. Estáme encantando a defensa de 5 de Twitter Ponfe. É de 4. É de 5 euros. No, é de 4. Bueno, sí, no, son 4. Sí, son 5, sí, efectivamente. Ben apuntado Dani Cabo, porque ademais quedabas a cobertura quiño de Andrés para fixar a Brian. Pois isto estalle costando a Twitter Pontevedra. Aí Caten Piti. Vamos a ver que consigue sacar o mago de Pontevedra. Intenta o centro boísimo Pablo Santiago. Foise. Pasada por a área, segunda xogada. Brian que pode poñer outro centro. É Pono, é Pablo. Pablo por arriba. Pegoulle mordidísimo a ese balón. Super picado o remate. Era a gran oportunidade de Twitter Pontevedra. Faltan 5. Sigue o resultado igual. Pontevedra 0, Ponferradina 1. Sí, pero van ter máis porque agora está empezando a apretar o acelerador o Pontevedra e van ter máis. E olle que non empaten, Pode ser que se dea o empate, de feito, pois vanse sacando un pouquiño as telarañas, ¿no? Volve a ter Brian que hoy era un pase precioso a Corredoira, pero non a levou. Perfecto, aí tedes a venta de rifas para todos os que estedes na casa. Pois pasade por la link, que hai camisetas moi chulas e outro tipo de premios. Brian, a ver se apara. Si que apara. Por a liña de fondo porque se vai de Andrés perfectamente. O centro é moi bon, estaba esperando Piti. Pablo Santiago non dá rematado, pero si que a baixa. Vamos a ver, moita perna por aí, Corredoira. Alguén se soltou. Subiu que non sinala nada. Ollo que Piti está se queixando moito, Mr. Asubío dixo que nada de nada que se levante. Había algo previo, creo que foi choque de trenes, ambas as dúas accións, pero habrá que seguir vendo. A Chita calando o central, o das medias rosas, que agora Yoko. O mítico Yoko. Está facendo uns partidos a un nivel increíbleros. É xogador de partido grande. Aura. Mentras vemos que cerse al arsenismo e a Santi. Que partido ven por diante, Eros. Que nadie se vaya. A anterior final, pero antes ten a Pablo Santiago, que busca o pase filtrado a Brian. Brian actúa, Brian acaba e pechouse ya a persiana. E de Corredoira. Fora. Fora. O disparo de Corredoira cada vez ten máis o Pontevedra, pero non o consiguen, Cabo? Non o consiguen e isto ten que frustrar bastante. Ademais agora estáse perdendo bastante tempo. Esperemos que o engado colexiado, Mr. Asubío, que non defrauda, Está facendo moi ben. A min está me gustando. Está me encantando a arbitraxe, está deixando xogar, así que aplauso grande a Mr. Asubío dende aquí, dende a nosa parte. Polo que resta, pois quedan 2 minutos para saber cal será o primeiro finalista da Galicia Twitter Cup,
que creo que quen se retirou é Quiño, que está tieso, porque pon as caras aí de dolor, entendo que muscular, que xa empeza o ácido láctico a facer das súas. Ten a Mario que abaixa con Coque. ¡Ai, a liada! ¡Robleda! ¡Robleda! ¡A xogada! ¡Pode rematar Robleda! ¡Robleda! ¡Robleda! ¡Opa! ¡Qué paradón! ¡Qué paradón de Lino! ¡Que mantén a Twitter Pontevedra vivo! ¡Que mau sacou! Lino e foi o pau. Tocou. Tocou o balón e despois foi o pau. Foi o xusto, porque ese remate de Robleda colábase e vai na ter Twitter Pontevedra. No, está moi ben en defensa Twitter Ponferradina. Vamos a ver, leva Piti. Piti intenta arrancar, Piti non consigue. Balón para Lino, falta un minuto, o Pontevedra ten que apurar todo. Palmero que xa quería entrar. Vai na ter Twitter Pontevedra que xa mete as torres. Anxo Tato de dianteiro. Bueno, de medio centro máis ben. Aí recibe, fica coa bola Anxo. O chiste, aí estaba. Ten Anxo Tato. Ollo con Brian. Foiselle un pouquiño control, quedouse ya atrás. O balón, efectivamente, vai para Twitter Ponferradina. Equivocouse aí, mister, a subida. 2 de engadido, vamos chegar ao 22. Vamos ver o que pasa. O balón en largo. Creo que Nacho. É a túa, Nacho. Nacho. Gol. E pasa final para Ponferradina. ¡Qué balón! ¡Qué xogada de Nacho! Había 2 tíos, dáballe igual. Chegou a Lino, dáballe igual. Vaselina para a xaula. Gol da Ponferradina. Poñen o segundo, sentencian o encontro. Dani Cabo, temos primeiro finalista. Temos primeiro finalista. Que forma de rematar o encontro, Eros López. Outro golazo, igual que no anterior, co gol de Moure. Isto é tremendo, Que vaselina lle meteu que a perna menos boa, porque as dúas son boas, demostrou no Nacho. Tremendo gol da Ponfe que pecha o encontro. Triste por parte do Pontevedra, que eu creo que partía como favorito. Sí, a verdade, podemos decir esa de que vaselina, que crack, Nacho. Como a picou, Que golazo. Bueno, Pontevedra que non se rinde, pero xa é moi difícil, hai que meter 2 e non sei canto tempo levamos. Sí, quedará un pouco máis dun minuto. O Pontevedra que sigue buscando balóns en longo. Non o consigue, volve Nacho ás andadas, pero parece que a historia se vai rematar. Bueno, espera, que pode haber liada. E nos sacou unha ben o balón. Bueno. Nada. Cabo visto para a sentencia. Eu creo que sí, Eros. Acabouse a Ponferradina é finalista desta segunda Galicia Twitter Cup. Hai que decir unha cosa. Ahora sí, rematou o encontro o Bierzo. A Ponferradina é finalista da Galiza Twitter Cup. Victoria.